Vale. Bueno, boa tarde. En primer lugar, benvidos a este pleno ordinario do Concello de Burela, pero antes de comenzar o pleno vamos a facer unha cuestión que teñamos acordado outro día nunha reunión que fixemos en Viveiro, todos os alcaldes junto co comité de empresa da factoría Vestas, para tomar unha decisión en común para a defensa de iniciar por menos un motivo de solidaridade de todos os concellos en defensa dos postos de traballo que non se peche esa factoría. Esa é o que queremos e o que pretendemos con esta cuestión de solidaridade. Para eso decidimos presentar en todos os concellos unha moción ou unha especie de acordo de todos os grupos, sería solidariamente todos os grupos en todos os concellos, para amosar a nosa axuda, a nosa solidaridade, aquel compromiso tamén de botar unha man a todos os traballadores da factoría, e o propósito claro e único é de que siga aberta esa factoría, que siga producindo aquí na comarca, que siga cos mesmos traballadores durante moito tempo. Iso é o que se pretende con todo isto. Por tanto, aquí faise unha breve exposición de motivos nos cuales indica claramente que a empresa, sin mediar prácticamente palabra, chegou e un día dixo chegamos hasta o Nadal e a partir do Nadal xa nos vamos, sin máis. O cual ven a insinuar e a dicir claramente que importa moito máis o que é a cuestión capital que non a cuestión humana, a cuestión de traballo laboral e os dereitos dos traballadores. Eso que ven a dicir que, bueno, que unha serie de axudas, de subvencións, que ao final tampouco se teñen en conta. Tamén o Concello de Viveiro en seu momento axudou muitísimo a que se pudera instalar con todas as garantías esta factoría, e pensamos que, bueno, que é de recibo, que non é de recibo facer o que pretenden facer, ademais de unha maneira casi causadora ou digamos casi despreciando un pouco o que é as razóns humanas e as razóns laborais e os dereitos laborais. Así que paso a ler as conclusións despois de facer un pouco unha breve resumo de todo o que aconteceu hasta agora. Sepan, pois, o Concello de Burela, todos os grupos por unanimidade acordan, primeiro, manifestar o apoio do Concello de Burela aos traballadores e traballadoras afectados polo peche das instalacións de Vestas en Viveiro. E o segundo é instar a Consellería de Economía, Empresa e Innovación e ao Ministerio de Industria, Comercio e Turismo para que dentro das súas propias competencias, adoten todas as medidas necesarias para exixir a empresa Vestas que reconsidere a súa decisión de peche e buscar solucións alternativas. Cualquera solución alternativa pasaría para non pechar a factoría. Outro día, que está o comité, esta é a oportunidade de falar con outros organismos onde se decidiu a creación dunha mesa de seguimento, unha mesa de tratar de solucionar. Eu tamén fixe unha proposta, e fago aquí públicamente, de que se conten tamén con todos os alcaldes da Mariña. Deberamos de estar aí. Igual que estamos tamén, estivemos con Alcoa, así o fixemos en moitos sitios, asistimos a reunións, pois tamén queremos, neste caso, temos que defender os intereses da comarca, os intereses de Vestas, os intereses da Alcoa, e todas aquelas empresas que poden pasar, ou están pasando, van a pasar por as mesmas fórmulas, iso que non pode ser. Temos que amosar a solidaridade total entre todos nosotros. Un deles é que os alcaldes dos concellos e todos os pueblos de Burela se solidaricen e procuremos que isto hai que evitarlo. Pois, sencillamente, sería esta proposta dos tres grupos e, despois, que, de algún xeito, que podas contar con esta institución para todo aquilo que sexa evitar que se peche esa factoría. Para todo aquilo que sirva para evitar que se peche a factoría. Contai con nosotros nese campo. Así que moitas gracias e que todo no futuro vai moi ben e que realmente, cando chegue o mes de decembro, sirva única e exclusivamente para saber que vamos a continuar no mes de xaneiro. Así que moitas gracias e benvidos. Un aplauso para eles. Non sei se queréis amosar a dicir algunha cousa aquí. Non sei porque eu vou dar, se queréis, a intervir o portavoz do... Sí, poden intervir o Mario e despois... Sí, un pouco que engadir ao que dixo o alcalde, non vamos
nós hai que explicarlles a eles que somos que están sofrindo como está o conflicto. É un novo golpe á Mariña no momento crítico con o contexto da crise da Alcoa. Nós, evidentemente, queremos que este Concello, o noso grupo vai estar sempre do lado das casas populares, que son quen sufren o golpe, do lado dos traballadores, que hai traballadores de toda a contorna. É iso, que todo poden contar con nós para o que faga falta, todo o apoio do mundo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Pois nós, dentro do Grupo Municipal Popular, igual que no seu día, recentemente, apoiamos aos traballadores e traballadoras da Alcoa e das auxiliares, as súas xustas reivindicacións, pois neste caso non podería ser menos. A calquer traballador, neste caso os de Vestas, que están nesta delicada situación, brindarlles o noso apoio e estar ao seu servicio. Nada máis. Moitas gracias. Se quere. Só quería recalcar unha pequena cousa, decir, aquí estamos en conflito grave que están 114 familias na calle. Moito traballo non é por esta zona, digamos que está pasando con Alcoa, entonces só pedirvos unha cousa directamente. É dicir, nin haxa colores, nin haxa partidos, é dicir, ir todos na mesma dirección e centrarvos sobre todo, tanto da parte do PP como do PSOE, uns como representación da Xunta, outros como representación do Goberno Central, xuntar as forzas todas e que non poñan unhas expulsas nin dun lado nin do outro. Importante sacar o conflito callante. Desta si quere pechar que peche, pero que hai que buscar unha solución. A solución está plantexada este lunes nos juntamos coa Consellería de Industria, co Conselleiro Conde, e quedou un compromiso en firme de abrir unha mesa industrial para buscar unha opción en caso de que desaparecer a Vestas. É dicir, non quero que se expuse xa o señor Conde, como xa nos dixo o outro día, que non estaba a parte do Goberno Central. Non queremos esas cousas, é dicir, queremos a parte do PSOE que busque os contactos necesarios para obrigarles ao Goberno Central que veñan a esta mesa industrial. Non queremos máis plazas, é dicir, antes estivemos no Parlamento de Galicia e insistimos moito neso. A día de hoxe non temos datas, houve un compromiso de abrir esa mesa multi-industrial, é dicir, insistimos neso. Queremos que ambas partes, neste caso, presionen para que se convoque esa mesa. E queremos que se convoque, sobre todo, antes do mércoles, que é a segunda reunión que temos do proceso do ERE. É dicir, estes señores veñen a machete. Nun mes, o 29 do mes que ven, baixan a guillotina. Entón, temos que ter unha alternativa paralela a ese conflito. Entón, vos pido, neste caso, as dúas partes, que sodes uns a nivel nacional e outros a nivel de Xunta de Galicia, que se poida que haxa consenso e que se presionan, deixe que presionar para que teñamos esa xuntanza. É dicir, o señor Conde, sí, fixo un compromiso, pero preguntou se antes no Parlamento se había data por dúas veces e dixo o que quixo, que non puxo data. Nosotros queremos data. A empresa ten conocimiento desa reunión. Entón, o outro día nos dixo, na mesa do ELE, que sí, que se presentaba a poder abrir o abanico a negociar outras cosas. Entonces, desde esta parte, se vos pide, neste caso, tanto a SAE como a PT, que vaedes todos no mesmo camiño e empuxades todos no mesmo sentido, vale? Sí, debe ser así. Bueno, o que podemos facer é engadir esa urgencia da convocatoria da mesa. Aí. O segundo e terceiro punto, decir... Vale. Estamos realizando de correos por comunicación da secretaria do Conselleiro, non se atende de ningún lado. Estamos intentando, podemos tocar a porta para que poña data, que concrete algo. Só pedimos eso, que tendo esa mesa aberta, pues entonces vamos o mércoles, negociar o ERE, pero abrindo unha vía á empresa. Entonces engadimos ese punto, que se faga o antes posible. Antes eu dixo no Consello de Voz, sobre todo recalco, o que non surxe a día de hoxe é ter convocada oficialmente con data a mesa industrial. Só os motivos. Vale, por ben. Así faremos. Vale, pues moitas gracias a usted.
Bueno, pois entón xa máis ou menos está todo máis ou menos falado deste tema. Sí que vamos a integrar ese punto, tamén a solicitar a urgencia da mesa de industria. Con eso, pues enviaremos esto inmediatamente. Mañá xa o enviamos. Bueno, e agora xa vamos a dar comenzo o que é o pleno. O primeiro vamos a comenzar con non hai ata, entonces non hai ningún ata que aprobar. Entón pasamos ao seguinte punto, que o expediente de 249 do ano 21, solicitude de reconocemento de compatibilidade. Sí. No, estamos... No, xa estaba acordado, No, acordado. Sí. Hasta logo. Bueno, hasta logo. Sí, o acordo era unánime, seguro, se non xa... Bueno, pues entón eso, falando do pleno, entón, por si diría, non hai ninguna ata que aprobar, entón pasamos ao primeiro punto, que xa o comentei, que é o 249, que é solicitude de reconhecemento de compatibilidade. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa de Seguridade Persoal, que é o seguinte. Primeiro, recoñecer a Natalia Dorado Ortuño compatibilidade de actividade privada de auxiliar técnico de enfermería por conta allea, por entender que se cumplen os requisitos requeridos por a Lei 53/1974 do 26 de decembro, de incompatibilidades do persoal ao servizo das administracións públicas, cos deberes e obrigas indicados na mesma. Segundo, inscribir o acordo do pleno polo que se recoñece dita compatibilidade para desempeñar actividades privadas no correspondente registro de persoal. Terceiro, notificar o acordo adoptado ao interesado. Moi ben, bueno, pois estas cuestións xa estivemos máis veces, e penso que pola nosa conta non hai ningún problema en aprobar esta compatibilidade. Así que, para manifestarse, don Mario, si quere. Non, simplemente un punto similar ao que veo no pleno anterior con outro traballador. Nós, según o informe secretario, non temos nada que opoñer, por iso vamos votar a favor. Por moitas gracias, don Manuel. Gracias, alcalde. No, nós estamos a favor de que calquer empregado municipal que cumpra as súas funcións e pode seguir cumprindo as súas funcións, pode realizar calquer outro tipo de actividade. En relación a xo fixemos, creo que no anterior pleno con outro traballador do Concello, e vamos seguir na mesma línea, vamos votar a favor. Pues moitas gracias, entón xa, sin máis, procedemos á votación, penso que é por unanimidade. Acordas? Temos que votar? Vale, pues votos a favor. Vale, pues moitas gracias. O seguinte punto, que xa o falamos nas comisións informativas, que realmente non podemos incluílo na que era na orden do día, derivado, xa se explicou ese día, que estaba no prazo de delegacións era o luns pola tarde cando remataban os prazos o luns ou martes. Entón non podíamos incluir, entonces xa acordamos ese día, explicámoslo ben ali, para poderlo cometer agora na orden do día a través dunha cuestión de urxencia. Eu penso que non debe de haber problema para integrar este punto a acontecerá, a aprobación de acontecerá por urxencia. Estamos todos a favor? Estamos todos de acordo? Ben, entón, damos o turno, don Manuel. Un apuntamento antes de proceder. Sí. Neste caso, para proceder á ratificación da urxencia, requerese maioría absoluta. Vale, que quede claro. Vale, pues moitas gracias. Don Manuel, exprese. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Nos opoñémonos frontalmente a esta maneira que ten vostede de proceder. Xa sei que vostede comentou na comisión informativa este asunto, pero esta aprobación definitiva da conta xeral ben puido haber se metido como de forma ordinaria neste pleno. Se souberan feitos deberes anteriormente, se non collera a contrapé unha vez máis, ben puido haber metido de forma ordinaria. Nosotros isto parecenos que é unha forma de proceder errática e non estamos de acordo coa urxencia deste punto. Moitas gracias. Vale, don Mario. Nós non vamos votar a favor da urxencia. Vale. Bueno, votan a favor. Bien, entonces, vamos a votos a favor de incluirlo como carácter urgente este punto, votos a favor.
Bien, en contra. Vale, pues entonces, 9 votos a favor, 4 en contra, a maioría absoluta, considerase ratificada ou apreciada a ausencia do... bien, pues entonces, Pode proceder ao debate. pues leo o ditame si quere. Vale, a ler a proposta de acordo. Existe un ditame da Comisión Oficial de Contas celebrada o día 17 de agosto de 2020, pero para proceder a ler a proposta de acordo. Primeiro, prestar a aprobación á conta xeral do Concello de Burela correspondente ao exercicio 2020, na forma na que foi presentada. Segundo, do resultado da tramitación do expediente da conta xeral do exercicio 2020, e copia íntegra deste remitirase ao Tribunal de Contas ou órgano de control externo da Comunidade Autónoma, Consello de Contas de Galicia, para a súa fiscalización externa, tal como establece o artigo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Haciendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Moitas gracias. Bueno, básicamente, aquí traese a aprobación da conta xeral de unha maneira definitiva. Xa pasou por o tamiz que tiña que pasar, por todo novo alegacións, por tanto, xa se reuniu o 17 de agosto a Comisión Especial de Contas, ali ustedes non viñeron, e agora que teñen a oportunidade de poder incluílo, pois dicen que non facemos ben as cousas e ustedes non tuveron esa reunión. Bueno, penso que unha vez que se aprobou nesa comisión, na Especial de Contas, pasouse e publicouse, unha vez publicado, empezou a contar os 15 días hábiles hasta que rematou este lunes o prazo das alegacións, non houve alegacións, por tanto, traemos a aprobación definitiva da conta xeral do ano 20. Eu penso que non ten moita explicación que non se vexe este punto, porque se fora así, que non teña, polo menos, o interés de poder debatirlo e aprobalo, dado que é unha cuestión importantísima para o Concello, que se aprobe a conta xeral no prazo reglamentado ademais. Así que, bueno, pues lamentamos esa cuestión do Partido Popular e vamos dar un turno de palabras. Don Mario, cando queira. Ben, moitas grazas. Nós mantemos a coherencia que temos sempre neste tipo de puntos. A conta xeral de 2020, nos orzamentos para de 2020 estivémonos. Para nós a conta xeral van a ser como se cumpren os orzamentos. Aí vamos a estar na votación desta conta xeral. Recordar que o informe de intervención é favorable. Sí que menciona que sí que vai fora de plazo, pero o informe é favorable. Entón, nos ímonos a estar por ese motivo. Moitas gracias. Bueno, hai dous plazos ordinarios que foron os que, de alguma maneira, se foron retrasando, derivado da falta de profesionais naquele momento, pero sí que cumpre perfectamente, se aprobamos hoxe, que mañá se pode ter presentado, que é o día 1 de outubro. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Primeiro que teño que dicir que é unha baixeza pola súa parte a insinuación que fixo hai un momento. Vostede sabe que nós acudimos a todo canto se nos chama. Se non acudimos é por causas de forza maior. É unha baixeza a insinuación de que nosotros non nos presentamos cando se nos reclama. Vostede saberá como quere seguir exercendo de alcalde. Toda esta forma que ten vostede de proceder coa maneira de introducir a conta xeral neste pleno pola porta de atrás dá bastante que pensar. O feito de que vostede xa haxa moito tempo que non solicite a presenza das comisións informativas de Economía e Facenda do actual interventor, algo que era unha norma non escrita neste Concello, pois tamén dá que pensar. Que quere que lle digamos? O único que fai é suscitar máis sospeitas sobre que algo non vai ben. Moitas gracias, señor alcalde. Don Manuel, tanto que menos remover as de ciencia ficción. Aquí realmente non hai ninguna cosa que arrastremos, ni que iramos facer cosas para atrás, ni para adiante, non. Aquí tratamos de cumprir a lei e a normativa, que é o que temos que facer, digo eu. Non lle botei en cara, solamente extrañou que aquel día non viñeran, pero non viñeron, e tampouco pasa nada. Pero realmente hoxe tiña a oportunidade de por lo menos decir, bueno, pues hai que aprobar, pues vamos a darlle para adiante con carácter de urxencia, que se a dar a oportunidade de debatir os puntos e facilidade ao pleno para poder resolverlos. Eso é do que se trataba. Bueno, don Mario, quere dicir algo máis? Don Manuel, quere dicir algo máis? Siga coa súa condescendencia habitual. Xa vai ser un clásico do seu mandato. Referente ao que di, especialmente ao que non di,
O único que lle temos que recordar é que estamos pendentes do informe especial de contas do Consello de Contas de Galicia, que tras a denuncia efectuada o ano pasado polas contas presentadas, quedou, tal como se nos trasladou, en elaborar un informe especial, algo que nunca sucedera neste Concello, sobre este Concello e outros 4 de Galicia, polas irregularidades manifestas que se atoparon nas contas. Ese informe especial, segundo se nos trasladou, só se van incluir ese pequeno puñado de concellos. Por todo isto e por toda a súa forma de proceder, unha vez máis neste asunto, temos serias dúbidas das contas que vostede trae aquí, porque, señor Llano, non conte coa nosa aprobación. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, don Manuel. Hai informes de xente competente que cobra por eso, e, ademais, ca súa responsabilidade co seu traballo. Hai uns informes que dicen que exactamente está todo ben. Eu, para ver, vostede dubide de todo, pero hai informes que avalan. Se non houver ainda pode dicir, pues non hai, hai que sospeitar, porque isto... Pero non, a cosa está moi ben, con rigor, defendido. Así que eu penso que non, esas cuestións que usted dice, non sei, pero bueno, se quere completar e facer cousas que realmente ocupen un espacio nos plenos, pues todo de acordo. Pero o contido hai que mirarlo tamén, don Manuel. Bueno, pues procedemos a votación. Votos a favor da aprobación da conta xeral, de forma definitiva. Abstencións. Votos a favor, contrario. Abstencións. E votos en contra. Como? Tres abstencións? E votos en contra? Perdón. Non. Está ben, abstención. Podemos repetir a votación para que Sí, comprobe a ver. a votación. Votos a favor? Vale, 6 votos a favor. Moi ben. Abstencións? Son as 7, vale, perfecto. Vale, pues moitas gracias. Ben, pois vamos logo ao seguinte punto, que se trata de mocións. Dúas mocións que vamos a ver, parecense esta vez algo, ou bastante, na súa formulación. Non sei qual é a primeira. A primeira por orden de registro de entrada e a presentada polo Grupo Municipal Popular. Polo Grupo Municipal Popular. Bueno, referido á creación dun arquivo para cuestións en inventario de cuestións de cultura máis de historia. Cando vai defender usted, bueno, cando queira. Gracias, señor alcalde. Para empezar, comentar que cometimos un erro no título, sería para a creación dun arquivo histórico e cultural de carácter digital do Concello de Burela. Paso a ler a exposición de motivos. Creemos que é preciso inventariar e preservar a rica historia e cultura da nosa vila, facendo uso das novas tecnoloxías, para que desta forma sexa facilmente accesible para todos os veciños e veciñas de Burela, podendo así ser transmitida con máis facilidade. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, que dende o Concello se establezca unha partida orzamentaria para este fin, servindo á mesma, entre outras cuestións, para a adquisición e contratación de equipamento técnico e humano axeitado, sempre cando non se conte co mesmo no propio Concello. Segundo, que o Concello leve a cabo un inventario histórico-cultural da nosa vila, tanto de carácter documental, gráfico, sonoro e audiovisual, solicitando o apoio da veciñanza para esta cuestión, xa que gran parte destes datos históricos e culturais está en mans privadas. Terceiro, tendo en conta que Burela conta na actualidade cunha cronista oficial que se solicita a súa colaboración para a supervisión e asesoramento na elaboración de dito arquivo digital da vila de Burela. Cuarto, que o mesmo, unha vez elaborado e rematado, se faga público e accesible na web oficial do Concello de Burela. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Mario, quere intervir? Si, ben, nós estamos completamente de acordo, queremos que é algo positivo, que vai suprimir un longo arduo traballo para o Concello, é que evidentemente o feito de que sexa digital non posibilita que poida ser físico, que tamén creemos que é importante, porque nós, por exemplo, como representantes públicos, debemos manexar as novas tecnoloxías ao ámbito digital, ou deberíamos, polo menos, ter esa capacidade, pero sempre vai haber población que non teña ese acceso, entón, tanto que seña digital e que poida tamén ser físico, pois, parece-nos positivo e por iso nós vamos votar a favor. Bueno,
Bueno, nosotros tamén vamos a votar a favor. Esta é unha iniciativa que nos gusta. Realmente, nosotros tanto nos gusta que xa estábamos traballando neso desde fai tempo. Xa o escoitei a xente dicindo isto mesmo, a persoas que xa me dixeron e me comentaron, dixo, pois sí, de feito, realmente, foi un testigo da cuestión histórica que teñan conservado a Asociación Buril, que realmente chamaba a atención presentarse nun primeiro momento para poder guardar ese arquivo das fotos históricas de Burela Vías Perdouro, por razóns que non puderon ser naquele momento, pasaron ao Monte Castelo. Hoxe están no Monte Castelo, están digitalizadas esas fotos. Nosotros sí que estamos a intención, de feito, xa a página web, non sei se puderon a oportunidade de vela, a do Concello, xa contempla moito do que se suxire, que está ben. Xa unha participación extraordinaria de Aurelia Balseiro e Emilia Pendas neste aspecto, a cronista xa estuvo traballando. Ahora mesmo estáse traballando, posiblemente se leva a cabo, un itinerario, unhas rutas sinalizadas con códigos QR, pasando por Burela, por todo aquilo que se xente interesante para poder apreciar. Desde logo, bueno, eu penso que sí que a idea é extraordinaria. Tamén queremos facer unhos testimonios que agora mesmo son testimonios moi importantes, que saben gravar vídeos de xente que sabe moito de historia de Burela, de como se levan adiante moitísimas cousas importantes deste Concello. Tamén queremos facer esa audiovisual e todo isto. Realmente a idea é moi boa, realmente penso que é importantísimo contar con un museo, un arquivo digital e físico, como dice don Mario, ten que coexistir o digital e o físico se pode. Hai cousas que a mellor é imposible, pero outras sí que se puderan levar, porque o digital, en que está todo moi ben, pode no momento dado desaparecer, pois, xa digo máis, pero con incendio, un supoñer, non? Sin embargo, o físico, se o lográramos manter, pois tamén sería moi importante. Hai unha idea que sí que nos gustaría levar adiante, que é construir ou que existira un local donde se pudera observar, dispoñer e investigar, por exemplo, que te serviría tamén para fazer investigacións tanto de carácter cultural como histórico aquí do noso Concello. Eu xa teño visto algún exemplo en moitos sitios, lugares por aí onde fomos, onde aparecían xa formas de interactuar entre visitantes e aquilo que lle pode interesar, supoñer a Vila do Medio, pois xa ver unha pantalla todo correspondente ao Vila do Medio, o Porto, a pesca, bueno, todo isto que sí que gustaría ter un lugar donde tuviese esa combinación extraordinaria de mecanismos e tecnologías para poder observar. O sea que en ese aspecto nosotros tamén vamos a tratar a favor, que nos parece boa idea esta, e vamos a tratar. Eu non podo asegurar que se vai levar tal como está aquí marcado, pero sí que se vai a establecer a petición de un orzamento para ver como se pode solucionar o tema da cuantía. Xa temos mirado algo, porque é algo equivalente, non é isto exactamente, pero sí que é algo equivalente. Non é barato facer unha cousa destas, vai levar o seu tempo, evidentemente, hai que organizarlo e prepararlo ben. Ao mellor hai que buscar solucións, hai que buscar subvencións, hai que buscar todo aquilo que sexa firme para levar isto para adiante. Así que, nada, unha idea extraordinaria, así que vamos a votar a favor. Se queren falar unha cousiña máis, don Mario, ou Giovanna. Nada, único dicir que agradecemos o seu apoio e que esta creación xa levábamos nosotros no noso programa, e de agradecer que os outros grupos esteñan de acordo con nosotros. Moitas gracias. Bueno, pois entón procedemos a votación. Votos a favor da moción. Ben, por moitas gracias. Para a seguinte moción que se presenta do grupo do PSOE, realmente para a moción sobre elevar o alfombrismo á lista do patrimonio da UNESCO. Así que, doña Carmela, cando queira. Gracias, señor alcalde. Procedo a ler a exposición de motivos, máis ben a explicala. Como sabedes todos, a alfombra floral de Burela leva máis de 25 anos. Sendo referente na nosa vila, foi pouco, fomos mellorándoa desde fai 3 ou 4 anos. Empezamos a unirnos e a relacionarnos con outros grupos para ver como facían, sobre todo, para ter un relevo xeracional claro, que non fora un problema, non, para garantir que continúe no tempo.
decidimos, bueno, falo en primeira persoa porque teño a honra de pertencer á asociación, decidimos constituir unha asociación. Formamos parte actualmente da Federación Galega e tamén estamos en contacto directo coa Coordinadora Internacional. Son varias localidades de Europa e incluso de Sudamérica as que decidimos levar estas mocións a pleno para intentar que a UNESCO pois faga do alfombrismo pois patrimonio inmaterial da humanidade, non? E que se lle dé un valor pois o que debe ter desde o noso punto de vista. Por todo isto vou ler o acordo que propoñemos. Que a Corporación Municipal do Concello de Burela en sesión plenaria e por unanimidade de todos os grupos compadecentes acceda ao consentimento de incluir a alfombra floral de Burela e a Asociación Cultural Burela Floral na lista representativa do Patrimonio Inmaterial da Humanidade para a solicitude conxunta de diversas localidades mundiais ante a UNESCO para que o alfombrismo e o arte efémero sexa considerado Patrimonio Inmaterial da Humanidade. Moitas gracias. Don Mario. Gracias, señor alcalde. Sí, creemos que tamén é algo moi positivo para a vila, sobre todo para o tecido asociativo e cultural. Desta maneira, aproveitamos para recalcar, como fixemos no Día das Letras Galegas, que compre darlle un impulso á cultura de base da nosa vila, a todo o asociacionismo que traballa todo o ano, como é o caso desta asociación. E nun intre que na nosa vila, en todas as vilas do ámbito da Mariña e da Galiza, o ámbito asociativo e cultural está nun momento difícil, como o resto de ámbitos, é que vai haber profundos cambios, entón creemos que é importante dar un pulo no ámbito cultural. Bueno, gracias. Moitas gracias. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, igual que dixo o voceiro do Grupo Nacionalista do BNG, creemos que é algo moi positivo para a nosa vila esta proposta. Pero nós temos dúas dúbidas na mesma que nos gustaría que nos aclarara a señora López Moreno, se pode ser. Fala de que hai outras localidades mundiais ás que se uniría a petición da alfombra floral de Burela para entrar nesa listaxe como patrimonio inmaterial da humanidade. Queríamos saber que outras localidades, se nos pode dicir algunha máis, a nivel mundial, que están nesta listaxe ou que apoian esta listaxe, entrar nesta listaxe. Outras cuestións que nos suscitan certas dúbidas é por que este pleno lle ten que dar algún consentimento a unha asociación da nosa vila para que traslade unha solicitude para incluir o alfombrismo floral e o arte efémero como patrimonio inmaterial da humanidade. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Señor Carmelo. Ben, sobre a primeira pregunta, a verdade é que me chama moito a atención, pero, bueno, as viaxes que se están facendo e as relacións internacionais que hai agora mesmo son con Japón, con México, con Francia e con Portugal. Entón, diversas localidades destes lugares houve unha reunión telemática dos grupos que sempre acuden. De feito, daqui de Burela, Martín Lestau tivo a honra de representar ao noso pobo en México. Solicitan esta moción simplemente para que sirva de apoio, porque evidentemente desde a Coordinadora Internacional xa se solicitou, pero solicitaron por escrito, mediante rexistro a todos os concellos que están implicados. A nivel galego xa presentaron 7 concellos, dos que forman parte da federación, e simplemente solicitan, bueno, un apoio a nivel político de todos os grupos, nada máis. Moitas gracias. Don Mario, quere intervir? Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Ben, é que chamábanos a atención porque a redacción o de solicitar o consentimento dá a sensación de que ten que dar un permiso ao Concello, cando sabemos que noutros casos diversas asociacións de outros lugares de España solicitaron e non houve ningún problema, non pasaron por un trámite do consistorial.
non entendíamos esta redacción. Pero, bueno, se é simplemente un apoio o que están buscando, parecenos correcto. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Entón, bueno, pois, penso que é unha boa cuestión que, de alguma maneira, se recoñeza, xa está moi recoñecido, pero que se recoñeza a través dun organismo como a UNESCO, sería extraordinario para todos, para o foro tamén, en todo sentido, porque hai que ver que a alfombra é un exemplo claro de traballar todo o mundo, é un exemplo claro de compartir un traballo extraordinario e guapo, non? Así que está tendo moita repercusión, porque hai moitos fogos que realmente están defendendo o arte este que se fai ao longo do mundo. É verdade que tamén están asociados con unha coordinadora de Santiago, non? Que estiveron nos ali, a verdade que están traballando moi ben e coordinadamente, todos casi por o mesmo objetivo. Bueno, pues entonces, si les parece ben, votamos esta moción. ¿Votos a favor? Ben, por moitas gracias, por unanimidade, perfecto. O seguinte punto sería dación de conta de decretos da alcaldía, o 4, e o 5 sería dación de conta de acordo da Xunta de Goberno Local, que xa teñen, pois, o deben de ter esa información. E pasamos xa a rogos e preguntas. Don Mario, cando queres. Moitas grazas. Tenemos sete cuestións. Cantas? 7 cuestións. Agora lle comento. Este é un tema que xa comentei con vostede co concelleiro de Obras, é sobre a rúa Marqués de Sargadelos, que somos conscientes de que desta na beira rúa desta vía xa se levaron a cabo diversas actuacións para asegurar o paso, pero, bueno, se vella que non é suficiente porque se haber incidentes e queixas dos veciños e das veciñas. Creemos que é positivo que no pleno se fale desto, se vexa que se vai dar unha solución, e nos propoñémosles que podemos acercarnos á zona cos técnicos municipais a ver cal pode ser a mellor solución, porque xa se levaron a cabo varias iniciativas e os parece que ninguna delas a larga ten o seu cometido, que é asegurar o paso, simplemente iso. En segundo lugar, nas últimas datas vimos como na entrada de Burela, como é coñecida pola canteira, se está a limpar ali o monte, está facendo, queremos que é o Carreteras do Estado, que foi algo que nós viñamos reclamando nos últimos plenos. Simplemente queremos saber se se van limpar os dous lados da vía, e engadir neste punto tamén que nos chegan queixas de particulares que limparon os seus solares, como se lles indicou, e ben como hai outros que non ocorre o mesmo, non? Entón, sintense como un pouco agraviados, polo que propoñemos é que, bueno, se fagan os trámites oportunos para que isto se acelere e, digamos, que intentar que todo o mundo dentro do posible cumpla, non? Tamén recibimos queixas dos pais e nais dos colexios Vista Alegre e Virxe do Carme por problemas cos vehículos á entrada e a saída dos centros, mesmo nos din que non se respetan os aparcadoiros e accesos para persoas con mobilidade reducida, e o que propoñemos é que no inicio do curso agora se incrementa a vixilancia nos dous colexios en horario de entrada e saída, se fora posible. Tamén recordarle que no anterior pleno trasladamos a problemática que había entre as persoas, moitas delas menores, e algúns vehículos na rúa Pionir Manuel Murguía, era para preguntarles como pensan darlle solución ou intentar buscar unha alternativa nese punto. Gostaríanos que nos dera información sobre o inicio dos cursos do CIM, e tamén queremos saber porque só se deron 3 días para inscribirse nas escolas deportivas municipais. Por último, na zona das casas baratas, concretamente fronte ao Paseo Marítimo, un dos pasos interiores que hai, está cortado, parece que está como cortado por problemas de seguridade, pola caída de restos de algún edificio, e queremos saber como van a facer para asegurar ben que se asegurar ben que para os veciños ese paso. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Se me quedaría algo, porque teño 6. Bueno, Don Manuel, quero ver. Ana, moi ben, Ana. Gracias, señor alcalde. Por a nosa parte vou facer 7, 8 preguntas fáciles e un robo. Vale.
Primeiro, numerosos veciños pregúntanos se se van a encargar de arranxar algún dos contedores soterrados que ahora mesmo están fora de servizo na nosa vila, como os de a Rúa do Río e Manuel Murguía. Por outra banda, gustarían saber cantas baixas están sin cubrir no contrato de recollida do lixo. E agora, respecto a un par de obras, 3, gustarían saber en que estado está, por un lado, o proxecto de paso entre a Rúa do Río e a Rúa da Iglesia, en que estado se atopa a obra de remodelación da Plaza de Abastos, e agora que o tempo parece que vai empezar a empeorar, saber se arranxou a cuberta do Concello da Casa da Cultura ou o canalón da Escola de Música. Por outra banda, gostaríamos saber que mudou para que neste pleno corporativo non se levara a cabo a declaración de apoio aos traballadores de Alcoa e das auxiliares que se nos anunciou fai xa meses. E esta que ven agora é unha pregunta que xa se lle fixo no outro pleno e non nos contestou, que é por que non se someteu aínda á aprobación definitiva o inventario municipal da Casa municipal do Concello de Burela, que xa levamos esperando desde principios de ano, que foi cando se fixe a aprobación inicial. Unha última pregunta. Dixo 8, Sí, son 8. Esta é a octava. Señor alcalde. Conte ben. Xa van, Non, esta é a octava. Tendo en conta a recente sentencia a favor dunha traballadora e en contra do Concello de Burela, que implica unha cuantía importante de indemnización, gustaríanos saber se teñen constancia da existencia de outros traballadores no mesmo ou en similares casos. E xa por último, nada, un rogo que agora cando menos que se aproxima o mal tempo e os temporais de vento posiblemente, se teñen a ben arranxar os tubaxes de seguridade que suxeitan os contenedores da recollida do lixo, que hai un montón deles ao longo da vila que están nun estado moi lamentable. O Camiño Real, a Rúa da Lamestra, hai varios casos. Gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Bien, vamos a ver todos os marqueros sargadelos, xa estivemos falando con Creado de Obras, con Ramiro, estamos mirando ali un pouco, penso que ao final si se pode, queda ben colocar un pasamans para que se pueda coller a xente, a ver como queda e estéticamente que serva, porque ali xa se probou de todo. Ali a verticalidade é grande e en calquer momento, se está chuvioso, que fixaronse cousas ali, pero evidentemente non son suficientes. Entón, bueno, pues un pasamans ou algo así, pues para que poidan agarrarse, miraremos a mellor fórmula para que quede estético e sirva para tamén para outros coches e todo. Bueno, a ver como podemos. Eso sería, penso eu, unha das solucións que poderán ter algo de efectividade, porque o resto xa non sei que podríamos facer. Cambiar o chan, o mellor, que sei, pero bueno, estámoslo mirando e non hai problema ningún que se queren acudir con os ecos técnicos non hai problema. O que pasa na estrada que ven de Viveiro, non? Porque refírese a que están dando caña. Bueno, pois para máis información, Ramiro, se quere vostede. Sí, ali o que se fixo foi comunicarlle aos propietarios que cumpría a lei que marca a Xunta. Evidentemente, pois houve xente que cumpleu e houve xente que non cumpleu, pasa mesmo que coas fincas de limpeza mandas notificacións, cando non se cumplen, pois haberá que seguir o procedimento administrativo correspondente, que non é fácil, e haberá que empezar a aplicar sancións se chega o caso que siga sin facer caso. Pero bueno, a tarde se unha volta ali que xa se nota, A verdade é que boa falta lle facía. Ainda queda alguna cosa que, bueno, ainda se queda. Bueno, con respecto a Manuel Murguía, bueno, aí o peonil que se fai para a Caixa de Seguridade. Bueno, a primeira cuestión, hai que apelar sempre a responsabilidade de cada quen a mellorar todo o aspecto da seguridade. E ali, bueno, pues eu penso que agora mesmo, dentro do marxe que se pode permitir, aquilo está funcionando máis ou menos ben no aspecto de seguridade. Non tiene por que haber nin fluidez de tráfico, nin cosas desse estilo, porque non se pode pasar ali. Está señalizado onde poden aparcar para carga e descarga e despois o resto, pues eu penso que se deben de entender que é peonil.
Os cursos que, doña Carmela, se quere usted contestar, si sabe como vai o tema. Ou usted, Noelia? Nada, os cursos estamos intentando retomalos, pero por cuestións agora de tema deste do COVID, locales, todo isto, pois non pudemos retomalos aínda, pero bueno, estamos estudiando a posibilidade. Vale. Con respecto ás casas baratas, este estado de viaje, seguramente por unha cuestión de seguridade, non sei se está usted enterado máis polo miúdo. Bueno, isto trátase de unha calle que entra do Rompeolas para arriba, pero, bueno, pois aí hai un problema de que é un edificio a medio facer, que está abandonado, creo que está notificado xa para... Pero claro, é un edificio, é o mesmo que pasa, por exemplo, no edificio de frente da residencia de ancianos. Pois todo Dios se axuda que pecharan aquelo. É dicir, a solución, evidentemente, é obligarlos a acabar o edificio, pero sabemos a problemática que ten todo eso. A conseguir que pecharan aquelo, pois non foi un traballo fácil, podo asegurar. Bueno, vamos entón cas preguntas do Partido Popular. Perdón, señor alcalde, falta de contestar a dos accesos aos colexios e aos 3 días de inscripción das escolas municipais. Señor Carmen. Que é verdade, sí que está aquí, sí, que non se repeta, bueno, vamos a ver, normalmente cando se vai a dar comenzo a xornada nos colexios, hai unha concentración enorme de xente que acude. Bueno, o que non ten que cundir é a desesperación, porque todo o mundo antes ou despois pode poñer os rapaces na entrada con toda a seguridade, pero claro, haber unha concentración masiva moitas veces, sobre todo cando chove, evidentemente hai de todo, xa o sabemos. Ocúpanse pasos cero, ocúpanse outras plazas que non se poden cubrir, bueno, cosas dese estilo. Pero, evidentemente, que esa mellor presenta. Agora vamos a mellorou esta semana xa. Bueno, pois estáse mirando de que, por lo menos, cando comece o día, que esteñan tanto no colexio como no outro a presencia da policía local. Eso que está a facer agora e estes días está máis ou menos funcionando ben. É certo que hai este problema e incluso habendo hogares a veces pasan cousas que non deben de pasar, pero é así. Eu penso que tamén un pouco de organización incluso de quen leva os rapaces a deixarlo no colexio. Penso que todo o mundo debe de compartir esa responsabilidade, pero agora mesmo, esta semana por lo menos, está sorprendendo, penso que bastante ben. Cursos, casas baratas, Manuel Morguía, Peonir. E qual era o que dixo usted? Por que só houve 3 días para inscribirse nas escolas deportivas municipais? Nas escolas deportivas municipais, que contesta? A ver, vamos a ver, usted pola súa labor profesional sabe perfectamente a dificultad que hai co tema de horarios de pabellosos. Básicamente o retraso foi debido a que houve que conxugar os horarios, o Concello sempre intenta ser o último en coller para que os clubs tamén poidan ter marxe de acoplar os seus horarios e basicamente foi por eso. A parte que tamén agora non podemos levar aos colexios, non nos deixan os colexios normal, na situación que estamos, levar as follas que dicen ali, faise todo vía internet ou aquí incluso no Concello. Bueno, non houve outro motivo que non fora eso, vamos. Pues moi ben, moitas gracias. Vamos logo con as preguntas do PP. O arranxo de contenedores dos conterrados. Bueno, a de Manuel Muguía, eso estaban moi fastidiados, eso que estaban aí, houve que sacarlo, porque además había un problema de sanidade, porque acumulaba moito residuo, había moitísima auga. Son problemáticos, xa tiñan algunhas graderías, entón decidimos cambiarlos ou sustituirlos por outros que posen máis maniobras, se poden maniobrar mellor, e están dando resultado. Por contra, era realmente un día sí outro tamén, con averías e encima con problemas. Cada vez que se levantaban aparecía ali, pues debía de recoller augas. Bueno, eso era fastidiado porque a pouco iba acumulando e daba olores e non era unha cuestión boa incluso para garantir a sanitaria. O mesmo ocorre na Calle do Río. Na Calle do Río, bueno, funcionaba un pouco mellor, pero que ocorría na Calle do Río? Que a boca deses contenedores non é moi grande. Entón, había certas bolsas cando ocupaban un tamaño
abondo, en vez de practicar e buscar un xeito para introducir os que se facía deixadas fora. Para eso traía como consecuencia, pues eso, por un lado, a acumulación de moito lixo sin control, e por outro que tamén iban empezando a fastidiarse como os da calle Murguía e total que dicimos, mira, é moito mellor de momento. Hasta que agora están aparecendo outras solucións, pero son caras. Están aparecendo outras solucións de contenedores soterrados, pero lógicamente agora veñen máis preparados, veñen con outras aperturas, pero non é barato. Pero bueno, miraremos a ver, pero de momento está dando, penso eu, bastante bom resultado. E as baixas incluído no lixo, pois non sei se Toñi estará o tanto das baixas que está vendo na empresa de recollida, non? De recollida vial. Non sei se o Ramiro, bueno, algún deles que sepa o dello. A ver, pois non sei se hai un control por parte dunha empresa externa, hai un control interno do técnico de medio ambiente que supoño que terá contemplado todo eso. En principio a mí non me están chegando queixas nese aspecto, penso que o servicio vai se facendo con normalidade, incluso, bueno, sí que é verdad que hai cousas que mellorar, estamos intentando traballar para melloralas, pero vamos, non teño constancia de que seña unha cousa alarmante a día de hoxe. Moi ben. Que está ocorrendo, vamos a ver, houve a modificación de decreto hai pouco do no pleno anterior, que se fixera. Entre elas vai unha das obras que vai moitas, pero unha delas é precisamente arranxar as paredes que hai entre a calle da Igrexa e a calle do Río. Pois eso vai a cometer. Xa está o proxecto e vai a facer agora que xa hai prestación, xa hai facilidade económica, por tanto non hai, xa vai a facer en pouco tempo. A remodelación na Praza de Bastos por lo mismo. Tal vez fixe unha variación na cuestión orzamentaria, precisamente contemplanse a remodelación e a mellora, a pintura e o arranxo de moitas das estancias que hai ali. E, bueno, vais a cometer unha reforma, máis ou menos, que eu penso que se vai notar. Na Praza de Bastos, pois, no canalón da Escola de Música, eu penso que xa estaba proxectado, penso que xa estaba nas vías de arranxo, non? Si está na última fase, supoño, non sei se está adjudicado xa, pero vamos, xa tiñemos o trámite, os presupostos témolos, e non sei, que está no último trámite para adjudicar xa a obra. As auxiliares de Alcoa, penso que por lo menos aquí que dice que non se fixo un manifesto como fixemos agora, por exemplo, con os de Vestas, bueno, é certo, non fixemos expresivamente desde a cuestión do pleno, pero sí que a solidaridade, penso que institucional sí que houve, porque sí que estivemos presentes en moitas das cuestións que eles organizaban e reclamaban. Estivemos aí con eles. É certo que non fixamos ninguna cuestión institucional, pero bueno, estamos a tempo de facela no seu momento. Igual que fixamos agora con estes traballadores, non hai problema ningún. A aprobación do inventario, hai un problema gordo para rematar e ter xa claro como iba a quedar o inventario. Agora mesmo está xa dando os últimos toques, eu penso que xa está arranxado un dos problemas que non era doado, e agora sí que xa quedou máis ou menos listo, e esperamos que en moi pouco tempo se poida publicar, a ver se agora vai dunha vez. Que pasou ca sentenza dos traballadores? Vamos a ver se teño por aquí. Hai unha persona que ustedes son sabedores, porque enteraron antes co Concello, dun aviso, dunha resolución que ocorrera en Lugo, no xulgado de Lugo. E nosotros tuvemos esta cuestión hai pouco tempo. Podía seguir, por esa razón, pois igual hai outras fontes que comunican antes que as normais. Hai unha traballadora, é certo que hai no convenio un apartado onde indica que hai un premio á xubilación. Un premio á xubilación que nosotros non inventamos, e que tampouco cortamos no seu momento. No ano 12 e no 13 hai explícitamente un acordo plenario proposto polo Partido Popular no cual se anulaban as prestacións por premio de xubilación no ano 12 e no ano 13. As consecuencias directas, emitías o outro día que non atendíamos ás persoas e que non facíamos tal, que cual, bueno,
a súa explicación, non? Pero que é dicir que no ano 12 e no 13 non se aplicaron estes premios a xubilación, a consecuencia que dos traballadores que eran, por certo, exemplares aquí, que bueno, son merecedores de todo esto, tamén pues, non foron recoñecidos, ni siquiera lles deron absolutamente nada por esta cuestión. O sea, a cuestión ven de longo. Nosotros, digo yo sinceramente, vamos a tratar de mellorar esa cuestión, ese punto 73, porque hai que revisar. Tal como está redactado, hai que revisarlo, hai que mirar e adaptarlo, sobre todo a normativa que hai todo o convenio. Pero aplicar a toda a normativa que ahora mismo está pues, en marcha e, ao mellor, non todos os puntos do convenio pues, están adaptados á normativa actual. Con respecto á esta persona que ten solicitado o premio por xubilación con unha cantidad determinada, pide realmente por o mesmo concepto dúas veces. O sea, pide por un concepto que é o propio de xubilación e outro por unha baixa que tenga con a cuestión de que lle afecta. Bueno, entonces, claro, evidentemente, o que non pode o punto 73 é que poden ser compatibles as dúas axudas ou todas as axudas posibles. ¿No? Eso estamos mirando tamén. Por tanto, o que queremos é garantir aos dereitos dos traballadores, xa digo, queremos garantir, pero tamén queremos garantir ao Concello de Burela que vamos a facer as cousas con xustiza e ben. Hai que garantir, por un lado, que o traballador teña os seus dereitos, se poida exactamente disfrutarlos, pero tamén sin perjudicar para nada ao Concello de Burela. Temos que estarlo mirando e vamos a ser rigurosos nese tema. É certo que nosotros non llegamos a nada, non deixamos de xaccións de tal, non. Estuvamos agardando que é o que pasaba no xuicio porque había argumentos, vai haberlo, porque sí que se vai a volver a tratar ese tema no xulgado de Lugo. Pero nosotros non deixamos de atender ninguna necesidade, ninguna cuestión, ningún dereito dos traballadores. Ahora tamén te digo, temos que buscar a mellor maneira de poder equilibrar todo isto, sin perjudicar ao Concello, nin tampouco perjudicar aos traballadores. En eso estamos. Despois con respecto que pode haber necesidades de amarrar forte os contenedores, eu penso que eso xa en algúns casos pode haber, non sei, unha sospeito que hai unha seguridade absoluta, pero realmente eu penso que agora mesmo na maioría dos casos están ben apuntalados. Na maioría dos casos pode haber algún, non sei, que por H ou por B, pues pode quedar, pero xa cada pouco controlase e si que se asegurará para que se ve un vento forte non leve todo por diante. Bueno, pois, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.